As 7 áreas sanitarias xa teñen en marcha unha campaña específica para reforzar a vacinación fronte ao pneumococo e o herpes zóster nas residencias de maiores. Para a realización da campaña estableceuse un cronograma de actuación por centros sociosanitarios. A iniciativa, impulsada pola Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade, en coordinación cos Sergas e a Dirección Xeral de Maiores e Atención Sociosanitaria da Consellería de Política Social e Igualdade, pretende facilitar a vacinación das persoas residentes, un colectivo especialmente vulnerable debido á idade avanzada e á elevada prevalencia de enfermidades crónicas, tamén a convivencia en institucións pechadas. O obxectivo é contribuir á prevención de enfermidades inmunoprevenibles, a redución das hospitalizacións e complicacións asociadas e a diminución da morbimortalidade neste grupo de poboación. A campaña desenvolverase conforme as recomendacións vixentes do Programa Galego de Vacinación, garantindo a equidade e a accesibilidade ás vacinas financiadas mediante a súa administración no propio centro residencial e reducindo as barreiras de acceso. Ofrecerase a vacina antineumocóquica conxugada 20 valente ás persoas non vacinadas previamente, co fin de reducir a incidencia de enfermidades leves do tracto respiratorio superior ata formas graves como neumonía, menixite ou sepse. Así mesmo, ofrecerase a vacina fronte ao herpes zóster ás persoas que cumpriron 65 ou 80 anos desde a introdución da vacina no calendario de inmunización para toda a vida en 2023, para reducir así a carga da enfermidade e as súas secuelas.